Que tal, saúdos? Desartellado en Pontevedra un grupo de proxenetas que explotaba a mulleres en pisos turísticos. En cuestión de segundos ampliamos. Isto é Pontevedras 10. Comezamos. A Policía Nacional desarticulou en Pontevedra nas últimas horas a un grupo itinerante de proxenetas que explotaba a mulleres venezolanas en pisos turísticos. A rede dedicábase á captación de mulleres que vivían en Venezuela nunha situación de precariedade económica ás que lles ofrecían un traballo inexistente no noso país. O grupo pagábaselles o billete de avión e outros trámites cos que xeraban unha débeda económica que las tiñan que saldar exercendo a prostitución. As víctimas eran controladas baixo ameazas e coacción en todo momento. Ademais da explotación sexual de mulleres, a rede dedicábase ao tráfico de drogas a pequena escala. No operativo, a Policía Nacional rexistrou 9 vivendas en toda España, unha en Pontevedra e outra en Ferrol. 11 persoas de nacionalidade española e venezolana foron arrestadas e decretouse tamén o ingreso en prisión para 6 delas. Liberáronse en total 11 mulleres. Máis cousas, o último pleno antes das eleccións municipais celebrouse esta mañá no Teatro Principal sen moitas reprimendas. A sesión estivo protagonizada polas mocións do Partido Popular relacionadas coa permanencia de Ence na ría e co plan de compostaxe do goberno local. Neste último tema, os populares pedían a rescisión dos contratos de aluguer dos terreos da Canicouba. Porque además Lores ha mentido, lo prometió en el 17, lo prometió en el 18 y ahora oímos con júbilo que el señor Mosquera en el último pleno dijo que para el año 24. Por lo tanto, ¿no sería mucho más fácil rescindir el contrato y cuando se vaya a hacer algo y haya el proyecto de hacer algo, contratar los terrenos y alquilarlos en su momento? ¿Por qué tenemos que seguir pagándolo en este momento? Bueno, esto es un ejemplo de una capacidad económica de Lores que es un absoluto fracaso. Os terreos da Canicouba foron alugados no ano 2015 para a construción dunha planta de compostaxe. Sen embargo, como asegura o Partido Popular, 4 anos máis tarde o goberno local aínda non presentou un proxecto para esta zona. Ciudadanos e Marea apoiaron esta moción, pero o PSDG decidiu absterse ao considerar que esta debe ser unha decisión do goberno que salga das vindeiras eleccións do 26 de maio. Unha abstención por parte dos socialistas que xunto co voto de calidade do alcalde romperon o empate e levaron o rexeitamento da moción. Bueno, os traballadores de Ence tamén estiveron moi presentes no pleno municipal, aínda que os operarios non acudiron ao Teatro Principal, como se ocorreu no pleno provincial do pasado venres. Hoxe volveron ser os protagonistas. Nesta ocasión, por unha moción tamén do PP, na que se pedía ao goberno local que retirase o recurso presentado ante a Audiencia Nacional pola prórroga concedida a Pasteira. La irresponsabilidad del señor Lores ha puesto en jaque la economía de la ciudad. Así comezaba o discurso do Partido Popular no pleno celebrado esta mañá. O grupo municipal, liderado por Rafa Domínguez, pediu ao Concello que retirase o recurso contra a prórroga concedida a Ence. Si ahora mismo el alcalde de Pontevedra retira el recurso, yo creo que sería un mensaje importante, creo que sería un mensaje potente para intentar evitar que 800 familias se vayan a la calle y pierdan sus trabajos en el entorno de Pontevedra. No andamos sobrados de trabajos, evite usted el sufrimiento de la gente que lo está pasando mal ahora. Mentres Ciudadanos pedía ao Partido Popular que deixase actuar a xustiza, o Partido Socialista volvía a defender o traslado da fábrica como única opción de futuro. O PSOE ten, como tivo sempre, pero ten neste momento plena disposición, absoluta disposición a protexer o emprego e a protexer os postos de traballo. E isto significa traslado. Traslado con mayúsculas. Traslado, traslado e traslado. Un traslado que, en lonxe do que digan determinados sectores interesados, é absolutamente viable e é absolutamente posible. Pola súa banda, o Bloque Nacionalista Galego insistiu en que seguirán utilizando todos os recursos co obxectivo de recuperar a ría de Pontevedra. Finalmente, a moción do Partido Popular soamente contou co apoio de Ciudadanos e, polo tanto, foi rexeitada pola maioría da corporación. E do traslado de Ence tamén se debateu esta mañá na Cámara de Comercio de Pontevedra, Vigo e Vilagarcía. Neste caso, os dirixentes do organismo aseguraron que o traslado da fábrica é inviable e alertaron tamén das graves repercusións que se derivarían en toda Galicia, non só en Pontevedra, se Ence abandonase a ría. Sorprendidos e molestos. Así mostráronse esta mañá os dirixentes da Cámara Oficial de Comercio de Pontevedra, Vigo e Vilagarcía ante o cambio de criterio da Dirección Xeral de Sostenibilidade da Costa e do Mar ao renunciar á defensa da concesión a Ence.
La posible anulación de la prórroga de la concesión en suma tendría consecuencias funestas para la economía que podemos resumir en una fuerte destrucción de puestos de trabajo directos e indirectos, pérdida de inversiones y competitividad en el tejido industrial de la provincia, importantes costos patrimoniales para el Estado que tendrían una repercusión negativa en las arcas públicas, una crítica pérdida de competitividad para el sector forestal que llevaría a un mayor abandono en las explotaciones forestales y a mayores problemas ambientales e de sostenibilidad. O vicepresidente da Cámara, Eduardo Barros, asegurou que o traslado da fábrica é inviable e sinalou que esta situación ten unha repercusión internacional e xera inseguridade xurídica. Tienen sitios donde tienen más barata la mano de obra, más barata la madera y sería impresentable ante sus accionistas reinvertir con unos costes superiores en un país teniendo otras alternativas. Con lo cual, esto del traslado es intratable por sentido común y sentido de empresa. O sea que esto, el que no lo vea es que no conoce una empresa, ¿no? Entonces, eso para empezar. La inseguridad jurídica, esto es decepcionante para el mundo de la empresa. Con lo que nos ha costado a todos los habitantes de España ir generando un país con confianza, lo tiramos por la borda en 5 minutos. Os dirixentes do organismo quixeron destacar o traballo medioambiental que fallece para cumprir cos parámetros europeos. El argumento medioambiental creo que queda claramente demostrado que cumple entre los más altos parámetros de protección medioambiental, no solo a nivel español, sino a nivel de la Unión Europea. O presidente asegurou que o achantamento da Avogacía do Estado soamente pode ser explicada en clave electoral e afirmou que as cámaras do comercio están traballando en Madrid para que Ence non abandone a ría de Pontevedra. Máis cousas, o inicio do mes de abril traibo as noticias pro sector hostaleiro da cidade. A Semana Santa e a celebración do Mundial de Triatlón xerarán máis postos de traballo nos hotéis e nos restaurantes da cidade. De feito, a Boa Vila xa non ten prazas hoteleiras para facer fronte á gran demanda de visitantes que se agardan neste mes. A maioría dos hotéis da cidade tiveron que colgar xa o cartel de completo. Os motivos, a Semana Santa e o Mundial de Triatlón, dúas celebracións que fan que as demandas no sector turístico se disparen. En principio, las previsiones que esté ocupado no solo Pontevedra, sino también ayuntamientos como Marín, como Pollo y todos los ayuntamientos cercanos. Coitu Multisport chegarán a Pontevedra máis de 4.000 deportistas de diferentes partes do mundo, un feito que provoca o incremento das ofertas de emprego no sector da hostalería. Notablemente muchos hoteles que son más pequeños pues sí que contratarán mucho personal porque habrá que reforzarlo, y otra ventaja que tiene este evento, y eso se lo debemos a la organización, es que van a ser todos en alojamiento y desayuno, la mayoría en los hoteles. Y luego las comidas serán siempre fuera, por lo tanto le daremos mucho negocio a la restauración de la ciudad, que le va a venir muy bien. Pontevedra acollerá do 26 de abril ao 4 de maio a Gran Festa do Deporte, algo que axudará tamén a promoción internacional da cidade. Con muchas ganas, ya tuvimos el último, que no fue un triatlón, fue un duatlón y fue importante, imagínate nos vamos a promocionar muchísimo. Ya estamos pero muy promocionados. La verdad es que esto realmente ha empezado a recibir clientes del continente americano y es muy importante eso para nosotros. O sea que hace muy poco tuvimos un grupo, que no son individuales, un grupo de Oregón, cosa que es muy interesante, viendo el estado del que vienen, de la procedencia, y que son traídos de una manera, de una forma organizada. Eso quiere decir que ya estamos colocados en el mapa. Cos hotéis en prazas hoteleiras dispoñibles e co incremento das ofertas de emprego, agora soamente queda que o refrán en abril aguas mil non se cumpra e que o bo tempo deixe aos visitantes desfrutar do encanto da cidade. Pollo segue movéndose a través do deporte. O circuito de carreiras Pollo Móvese celebra a súa segunda cita nesta edición. O vindeiro sábado 26 terá lugar a primeira carreira nocturna Móvete por San Salvador. O proxecto Pollo Móvese, que dende o ano 2016 unifica todos os eventos deportivos da vila, creou este ano o primeiro circuito de carreiras Pollo Móvese. O programa aglutina carreiras tradicionais da localidade e organiza outras novas, como a primeira carreira nocturna Móvete por San Salvador. Entonces, presentamos unha carreira que vai a ser este sábado, día 6 de abril,
bueno, se vai a centralizar tanto que vai a ser a saída como a chegada no Parque de Áncar. Ben? Vai a ser unha carreira de aproximadamente 5 kilómetros, 4 kilómetros e medio, que se vai a desarrollar pois pola parroquia de San Salvador, e bueno, para intentar non ter que producir un corte de tráfico da PO 308, a vamos a desarrollar todo pola parte de San Salvador, Saíñas, O Peirado. Ben? Neste evento tamén se ten en conta os máis cativos, non só para que participen na carreira, senón que se levará a cabo diferentes actividades para eles. O igual que fixemos na proba de Samieira e que queremos facer en todas as probas que pertencen a esta carreira, é tamén levar dinamización pois a zona onde se vai a desarrollar a carreira. Neste caso, no Parque de Áncar para todos os cativos, terá unha dinamización de xogos populares para que, mentres non están correndo, pois porque tamén poidan ter outro tipo de alternativa. As inscricións xa están abertas e pecharán o mércores ás 12 da noite. A proba de San Salvador terá un percorrido de pouco máis de 4 kilómetros, o que a fai unha cita accesible para todos os públicos. Pois será unha proba moito máis asequible, non é técnica, é moi accesible para todos os corredores de todos os niveis. Unha proba de 4 kilómetros é moi pouquiño, moi rápida, sen dificultade, todo percorrido sen elevación, nin cousas raras, cambiando agora do trail, digamos, non? A curiosidade da cita é que, a pesar de chamarse carreira nocturna, o evento terá lugar de día debido ao orzamento que sufriu a proba e ao actual cambio de hora. Marchamos, segue a actualidade en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Vémonos mañá a partir das 9:30 con máis noticias. Adeus.